O que me doe non é o fracaso. É a ignorancia de tantos e o pouco que vale o esforzo de vencela. O 27 de xaneiro de 1967, un grave accidente freou en seco as esperanzas depositadas polos norteamericanos no programa Apollo, o proxecto impulsado polo presidente Kennedy para poñer un home na Lúa antes da fin da década e contrarrestar así o dominio soviético na carreira espacial. Durante as probas previas ao primeiro voo tripulado do programa, o do Apolo 1, un incendio provocado por un cortocircuito no sistema eléctrico da nave matou en tan só 17 segundos os astronautas Grissom, White e Chaffee. Tras analizar o ocorrido, concluíuse que alimentar a atmósfera da cabina con oxíxeno puro era convertela nunha bomba inflamable e que esa bomba só necesitaba dunha pequena chispa para estoupar. Obsesionados con evitar unha nova traxedia, os técnicos da NASA buscaron durante meses un xeito seguro de reducir a cero o risco de cortocircuito nos sistemas de transmisión eléctrica. Pero non o atopaban. Hoxe sabemos que un dos máis brillantes e descoñecidos inventores populares de Galicia contribuíu de maneira decisiva nese momento da carreira espacial un invento que marcou a súa vida e que lle proporcionou a aura mítica da que aínda goza entre os poucos dos seus colegas que oíron falar del, o retilador. Aquel home chamábase Ushio Funes, protagonista dunha historia fascinante que despois de 40 anos sae por fin á luz. De facerse xustiza, estaríamos diante dun dos inventos máis salientables da historia tecnocientífico mundial. Non teño ningunha dúbida. Que ti fas un invento tan genial como fixo el e tiña que saberse. Non te vas a taberna a fachendear de invento diante de 4 pelagatos. Contou-mo do invento xa no ano 69, moito antes da reportaxe aquela. Iso foi unha mala xogada dos americanos. Diso non quixen falar nunca, nin vou a falar agora, porque a verdade e a mentira levounas con el para a tumba. O único que sei é que ese invento foi o que acabou con el. Ushio Funes nace no lugar de Fisteus, na comarca lucense de Quiroga, en 1926. Seu pai, antigo afiador e home de certas luces, é un apaixoado das ciencias físicas que sabe contaxiarlle ao seu fillo igual paixón. Como testemuñan algúns vellos veciños da parroquia, o rapaz amosa cedo un talento especial para fochicar en calquera aparello que ten a man e para argallar sen aparente esforzo curiosos enxeños. Durante a Guerra Civil, seu pai é detido polas súas simpatías republicanas e fusilado en presenza da familia. Ushio nunca se reporá daquilo. Co pai morto e o pequeno negocio de ferralla expropiado, Ushio e a súa nai pasan tempos difíciles, sobrevivindo gracias a unha pequena leira que lles permite sortear a fame. Ushio experimenta na leira métodos de cultivo atopados nunha bella revista agrícola alemá que Frade Agustín, do veciño mosteiro de Samos, lle traduce.
En pouco tempo, e aplicándolle o aprendido personalísimas melloras, Uxío logra que o terreo produza varios ferrados de millo ao ano. Acaba de nacer un inventor. Animado pola experiencia, Uxío organiza no curral un sistema para estimular a posta das 20 galiñas que logra reunir alimentándoas con casca de ameixa e mexillón. Os ovos e os ingresos multiplícanse por 4. Non obstante estes alivios na economía familiar, os tempos seguen difíciles e un novembro, para escándalo da súa nai, pero a forro de matachíns, Uxío experimenta con éxito a matanza do porco mediante electrocución. Un método se cadra heterodoxo que resulta moi eficaz. Pero non todos os experimentos de Uxío funcionan tan ben. Un día de decembro de 1945, os habitantes de Fisteus son sorprendidos por unha forte explosión. Contra o que de primeiras imaxinan moitos, non se trata dun ataque dos maquis, daquela moi activos na zona. É o pequeno galpón que serve de taller a Uxío, que acaba de saltar polo aire mentras o seu expelido dono trataba de destilar auga ardente, a partir de varios kilos de figos, nun alambique da súa propia invención. Escarmentado polo susto e as noites no calabozo, Uxío abandona a un tempo a adolescencia e a química de fluidos para volver á súa antiga paixón, a mecánica, menos explosiva, máis discreta e máis acorde coa súa sensibilidade inventora. Eu era un pouco seu aprendiz. El ensinoume moito de como usar o material e a ferramenta. Faloume dele un primo de meu pai, porque eu xa estaba interesado daquela nisto da invención. Comenzas utilizando recursos caseiros para suplir unha carencia e entrache a curiosidade e xa te vas metendo en cousas máis serias. Empregando o motor de explosión dunha máquina de mallar e un sistema de poleas, Uxío enseña un método de perforación por impacto capaz de extraer auga a 50 metros de profundidade, inspirado nas barrenas petrolíferas que recorda ter visto nun filme americano. Toda unha revolución na época. Home, hai que ter en conta que, aínda que este é un país de choivas, aquí a auga sempre che foi un problema, porque non había traídas, os pozos non tiñan fondo, a auga casi nunca era potable. E o Xío tuvo aquela idea xenial que significaba prácticamente ter auga corrente nas casas, nada menos. Uxío fai demostracións públicas do seu invento e ofrécese a fabricar réplicas por encomenda a un custo de 25 pesetas, unha cantidade respectable, pero compensada de sobra polo servizo de auga que asegura. Con todo, a mentalidade dos paisanos failles desconfiar dun enxeño tan estrano como aquel. E Uxío só consegue vender no ano 2 aparellos, obrigado ademais a negociar o prezo á baixa, ata as 15 pesetas, polo que o negocio é un fracaso. É entón cando Uxío Funes coñece a Juan López Suárez, alcumado Xan de Forcados, un discreto pero ilustre filántropo que moito vai significar na súa vida de inventor. López Suárez sorpréndese cos enxeños de Uxío, pero non o fai só.
Queren as circunstancias que un grupo de empresarios suecos acompañen ao insigne altruísta na súa visita a Galicia e queren tamén que un deles, Johannes Smertelson, entusiasmado coa barrena de profundidade, ofreza 100 pesetas por unha réplica, 4 veces o seu prezo orixinal. Uxío acepta a oferta sen dubidalo. De volta en Suecia, o empresario patentará a barrena comercializándoa en toda Europa e tirándolle un bo lucro. Na gran maioría dos casos teríamos que falar incluso de certo fatalismo. Pois o carácter imaginativo que tiñan a maior parte dos investigadores e dos inventores estaba lastrado absolutamente polo escaso olfato que tiñan para os negocios. Uxío sempre se arrepentirá da venda e da súa escasa habilidade para sacarlle beneficio ao seu traballo. Séntese estafado e comete unha loucura. Foi un pronto que lle dou. Uxío era moi tranquilo nas súas cousas, pero cando algo cabreaba non se sabía por onde iba a salir o tiro. E con suecos, doulle por aí, toleou. Uxío introduce nun paquete unha mestura de nitratos e glicerina e envíallo a Smertelson. Afortunadamente, a bomba explota na caixa de correo da oficina postal sen producir vítimas. A Garda Civil dirixe inmediatamente as súas sospeitas cara a Ramón Esposende, antigo anarquista monfortino, que é detido e interrogado. Cando Uxío ten noticia da detención, decide confesar, ou confesar a medias. Alega o envío dunha mostra química das súas investigacións sobre un novo fertilizante, cuxa explosión tería sido totalmente fortuita. Os seus antecedentes xuvenís coas explosións accidentais non o axudan moito, pero a intercesión de Xan de Forcados, confirmando a súa versión dos feitos, evítalle a cadea. Se presenta en estas dependencias de la Benemérita Juan López Suárez, vecino de Argeriz, médico y actualmente residente en Madrid, persona de probada y leal reputación, quien confirma la versión del acusado respecto del uso agrícola de los materiales empleados en la carta objeto de explosión dirigida al súbdito sueco Johannes Smertelson. Co pequeno capital que, malia todo, consegue aforrar tra la venda da barrena, Uxío abre un pequeno taller con instrumental moderno que supón un gran salto na súa carreira de inventor. A relación con Xan de Forcados vaise estreitando. O filántropo facilítalle libros e material e tamén unha pequena axuda económica a xeito de beca. En 1957 convídao a unha estancia de 2 semanas en Santiago de Compostela, onde visitan as facultades de Ciencias, a Biblioteca Xeral e diversos laboratorios químicos e farmacéuticos. A Uxío a curiosidade sórbelle o siso e non deixa de facer preguntas, de se informar de todo, dos nomes dos aparellos, dos principios empregados, das propiedades das sustancias. Novas ideas bulen na súa cabeza e de regreso a Fisteus péchase no taller a experimentalas todas. Son anos de febril actividade para o noso inventor. Tan febril que o día en que un veciño entra ao taller a informarlle da morte da súa nai, atropelada por un coche na estrada de Lugo, Uxío, absorbido polos mecanismos e os tubos de ensaio, nin sequera se apercibe da traxedia. Cando máis tarde o seu cerebro procesa a información, Uxío cae nun estado de amarga tristeza que o afasta, quen sabe se para sempre, do seu taller. En 1965, e para sacalo do estado de desgana no que o ve sumido, Xan de Forcados ofrécelle unha beca para ir a estudar aos Estados Unidos no ITT, o Instituto Técnico de San Antonio, en Texas. Uxío é para entón un humilde empregado de comercio conforme co seu destino e acabado de casar con Rosa Pereiro, quen espera del o seu primeiro fillo. Empeñado en convencelo de que o seu mundo é a invención e de que nunca será feliz lonxe del, con familia ou sen ela, o filántropo amigo ofrécelle a Uxío un emprego como técnico na planta de procesamento de leite de Arxeriz, cunha única condición. Antes, deberá viaxar aos Estados Unidos e completar os seus estudos. Mi querido amigo, recibí su respuesta del 11 último y me doy perfecta cuenta de sus dudas y recelos sobre el viaje,
pero creo sinceramente que el sacrificio valdrá la pena a la larga y que su estancia en los Estados Unidos le reportará más beneficios en términos profesionales y familiares que su permanencia aquí. Tengo ya en mi haber un cheque de 4.000 pesetas que le enviaré cuando usted me diga, y he remitido la solicitud de visado al embajador americano, buen amigo mío y comprensivo de estas cosas. Un saludo afectuoso de su buen amigo Juan López Suárez. Como tantos emigrantes, Uxío parte do Porto da Coruña para Nova York en setembro de 1965. Antes da partida, descobre nunha tenda de fotografía da cidade unha pequena cámara Kodak anunciada cun expresivo eslogan: "Filmar es fácil". Fascinado, merca unha das primeiras cámaras de Super 8 comercializadas en España, a Instamatic M2. A fin do verán, as coloridas avenidas neoyorquinas impresionan a Uxío vivamente na escala que debe facer alí para resolver as burocracias que lle permitirán seguir a viaxe a San Antonio. Escasas pero valiosas imaxes que axudan a ilustrar un período da súa vida do que apenas hai máis noticia directa que algunha carta á súa muller onde un Uxío moi contido de emocións limítase a describir parcamente a súa vida nos Estados Unidos. Rosa, querida, penso moito en ti, e na casa de Fisteus, e no noso fillo, por moito que me custe imaginarlle un rostro a quen nunca vin. A vida aquí é moi diferente, todo é máis grande, as avenidas, os edificios, os coches. Hai xente de todas as razas correndo dun lado para outro, pero eu paso a maioría do tempo entre o traballo da gasolineira e o instituto técnico. A calor é moita, e fálase moito español. Eu co inglés vou mellorando grazas ao fillo máis vello do patrón, moi bo rapaz. Un bico dende outro lado do mundo do teu home que sempre te quere. Eu xa non quería que marchase. Había un fillo en camiño e eu quedaba soa. Pero non pensou dúas veces. Colleu e marchou aos Estados Unidos. Primeiro pensou no seu. Segundo sabemos, Uxío compaxina os seus estudos no ITT co traballo nunha estación de servizo rexentada polo empresario de orixe hispana Raúl González, quen lle permite usar para as súas prácticas no instituto o pequeno taller mecánico das traseiras do seu negocio. Era un hombre muy trabajador, purito, hardworking, muy dotado para las máquinas. Incluso fue él el que diseñó el elevador hidráulico que se usó por primera vez en los stations de San Antonio. Tuve buena penita de perderlo. Le ofrecí quedarse conmigo, que trajese a su familia, pero él le tiraba mucho su tierra. Nese mesmo taller é onde Uxío concibe e deseña en 1967 o invento que lle debeu abrir un lugar de excepción na historia científica, o retilador, pero que en realidade só lle trouxo desgustos e penosas consecuencias persoais. E é que durante moitos anos a historia do retilador non pasou de ser, cara ao mundo, un fantasioso conto de taberna. Tardó 2 o 3 weeks en hacerlo. En la parte trasera de la station teníamos una pequeña office donde Funes hacía sus prácticas. Era una gran persona, que no se merecía lo que le pasó después. Un auténtico, lo que llamamos aquí, self-made man. Hai que dicir que estamos a falar da época máis álxida da Guerra Fría e que o proxecto Apolo tiña a consideración de alto segredo militar. E claro, antes da desclasificación documental do ano 2000, a única testemunha que había era a do propio relato de Uxío Funes.
Segundo o relato que o propio Uxío lles fará posteriormente a amigos e veciños, en 1967 asiste no ITT, o Instituto Técnico de San Antonio, a unha conferencia do enxeñeiro John C. Hubble, quen explica aos asistentes as dificultades polas que atravesa naquel momento, tras a tráxica morte dos astronautas Grissom, White e Chaffee, o programa Apolo. Ao final da conferencia, Uxío, seducido polo problema da transmisión eléctrica na cabina das naves, fala con Mr. Hubble e ofrécelle a súa colaboración, apoiándose nas súas experiencias con circuitos eléctricos no seu taller de Fisteus. O científico, escéptico, deixalle unha tarxeta seguro de desembarazarse dun alumno tan entusiasta como inxenuo, pero Uxío é outra vez o adolescente de Fisteus, capaz de inventalo todo. Péchase no taller e 2 semanas despois chama a Hubble. Acaba de inventar un prototipo capaz de retilar, do inglés retail, realicatar, un sistema eléctrico durante un cortocircuito mediante pequenos azulexos sillantes e unha espira de sombra con sopro magnético. Acaba de apagar a chispa que fixo explotar o Apolo 1. Hubble accede a facer unha proba e convida a Uxío a Houston para mostrar o funcionamento do retilador en persoa. Os técnicos da NASA non poden crer a sinxeleza do enxeño. Despois de ter investido centos de miles de dólares en complicadas ideas que non levan a ningures, a solución era un azulexo. Axiña, o programa Apolo retoma o impulso perdido. En decembro de 1968, os cosmonautas Borman, Lovell e Anders conseguen desengarzar o módulo de propulsión do módulo principal do Apolo 8, equipado cunha versión perfeccionada do retilador de Uxío Funes. A conquista da Lúa será unha realidade menos dun ano despois. Mais alá das dúbidas sementadas despois sobre a autoría real do invento, nos arquivos do Instituto Técnico de San Antonio gárdase memoria do paso de Uxío Funes pola institución e do acontecemento fundamental que deu lugar ao nacemento do retilador. A visita de John C. Hubble, enxeñeiro xefe do proxecto Apolo e responsable da súa área de transmisión eléctrica. Well, John Hubble was here in 1967 in November. In fact, this is recorded in our Institute's magazine. Now, these visits form part of the Federal Space Program during the Kennedy administration, later reinforced after the Apollo 1 disaster, which shocked the nation and left Americans at least questioning NASA's administration. So, needless to say, a meeting between Hubble and Funes was bound to happen because they coincided at the same time. A polémica creada ao redor do retilador non lle trae boas lembranzas a Rosa Pereiro, muller de Uxío, entre outras razóns porque significou a ruína familiar e persoal do seu home. A parva fun eu que yo creín, pero que ia facer? El era meu home, e se unha non confía no seu home, en quen vai confiar? Máis explícito se manifesta o seu fillo Antonio, hoxe físico da Universidade de Santiago e experto en nanotecnoloxía. Aínda que a curiosidade científica parece marcar a xenética familiar polo lado paterno, Antonio comparte o escepticismo da súa nai. Bueno, non é algo do que me guste falar. E, en realidade, tampouco me lembro moi ben, pois eu era moi pequeno. Pero penso que meu pai se sentía frustrado porque en América as cousas non lle foran ben.
É un pouco a historia dos emigrantes galegos cando volven. Se as cousas non lle foron como eles esperaban, non lles gusta que ninguén lles bote na cara precisamente que non lles foi ben. E penso que por iso meu pai ideou o da NASA, a fantasía da NASA e do invento, un pouco para justificarse, para non admitir o seu fracaso. E logo, cando todo se soubo, non foi quen de fuxir da súa propia mentira. Pese a culpar ao retilador, como fai a súa nai, da destrucción da súa familia, Antonio Funes non garda un recordo resentido do seu pai. Iso constame pola memoria de moitos veciños e amigos seus. Non teño ningún reparo en dicir que el foi un grande inventor. Sobre todo naquela época na que a invención estaba en mans de persoas autodidactas como a él. Unha época romántica case, pero tamén moi difícil, con moita miseria, unha universidade moi pechada e falta de recursos, onde a investigación científica era un luxo. Pero sobre o tema do invento son escéptico, moito. Unha opinión que non comparte en absoluto, a moitas millas de distancia, do outro lado do Atlántico, unha das poucas testemunhas directas daqueles 4 anos de Uxío nos Estados Unidos. No, de eso nadita. Me sorprende mucho lo que dicen. No hay cabe de duda que él salió de aquí con un buen ahorro. No solo lo que le pagaron en Houston, sino también lo que ganó aquí trabajando en la station. Nestes momentos temos en marcha o proceso de verificación para o recoñecemento oficial por parte das autoridades norteamericanas. É un proceso bastante custoso, con moito papeleo e con abogados polo medio, e case non temos apoio público. Pero eu creo que en 2 ou 3 anos conseguiremos que lle volvan a atribuir a patente. Well, from this office on, ITT Tech has an unfailing commitment to support and promote its students' accomplishments. In fact, we're collaborating with the University of Santiago in their research. Not only because Uxío Funes was a prominent student here, and that goes without saying, but primarily because after having carried out our own internal investigation, ITT Tech has no doubt whatsoever that Uxío Funes played a crucial role in America's race for space and man's historical first steps on the moon. Creamos a historia ou non entre as gravacións realizadas polo propio Uxío e aínda conservadas en bo estado, descubrimos o rexistro cinematográfico da súa visita a Cabo Cañaveral, en Florida, no momento do lanzamento do Apolo 11, a astronave que lograría a maior xesta espacial americana, poñer un home na Lúa. Nose gear touchdown. Having fired the imagination of a generation, a ship like no other, its place in history secured, the space shuttle pulls into port for the last time. Its voyage at an end. Para entón, verán de 1969, cos seus estudos no ITT xa rematados, Uxío ten decidido volver a Galicia, faino vía Miami, onde pasa as primeiras e se cadra únicas vacacións da súa vida. Desde alí desprázase a Cabo Kennedy, orgulloso de asistir en directo non só a un acontecemento histórico, senón á súa propia consagración como inventor. Eso fue nomás cortesía de la NASA. Ella tenía programado su viaje para el mes anterior, después de su graduación de la ITT. Yo mismo le entregué la invitación en mano que el Mr. Humboldt le había enviado por correo. Y le puedo decir que lo recibió con mucho orgullo, con mucha alegría. Nunca lo vi sonreír tanto, porque él era pinche reservado para sus cosas. 2 días despois, o 18 de xullo, Uxío parte en avión desde Miami cara á súa estrañada terra, onde coñece por fin o seu fillo Antonio, xa con 3 anos cumpridos. Nestas imaxes, captadas coa súa nova e flamante Instamatic M4, as únicas que Uxío conservou de sí mesmo, recóllese a feliz escea familiar polas rúas da Coruña. Co lucro que el mesmo lle atribúe á invención do retilador, Uxío decide fundar a súa propia empresa, Agrotécnica.
Rexeita o emprego proposto polo seu amigo e mentor Xan de Forcados, pero exponlle a idea de desenvolver un sistema de procesamento de leite para as incipientes produtoras locais que permita a súa conservación e posterior comercialización. É a época na que se comezan a introducir en Europa os procesos de pasteurización do leite, o que permite conservala durante varias semanas e facilita enormemente a súa distribución no mercado. Así, e tras a súa aprendizaxe en San Antonio, Uxío desenvolve ese mesmo ano as ideas nas que xa viña cavilando desde a súa estancia nos Estados Unidos. Só lle resta unha cousa, atopar un socio con experiencia no sector industrial. Yo ya en aquella época me movía dentro del sector agrícola, ¿no? De hecho fue una importación de los primeros tractores que llegaron a la zona, ¿no? Tenía una empresa con un par de socios, pero bueno, con los problemas típicos de siempre yo acabé separándome de ellos y lo dejé, ¿no? Fue entonces cuando me fijé en el sector lácteo, porque estaban empezando con el tema este de las cooperativas, había muchísimo movimiento. Y ahí en la planta de Argeriz fue donde conocí a Uxío. Aquilino Somoza e Uxío Funes asócianse a principios de 1970 e poucos meses despois, Agrotécnica SL ofrece a varias empresas do país un sistema de pasteurización e envasado mediante bolsas de poliuretano que axiña se fará popular nas tendas e mercados. Mira, en esta planta de Argeriz se hicieron realmente avances muy importantes. El hecho de dejar de utilizar las latas, aquellas para transportar la leche, y el no tener que hervir la leche en casa antes de consumirla, fue algo muy importante. Fue un gran invento, desde luego. Ahora, a nivel empresarial, el tío era un auténtico desastre. Si por él fuera, hubiéramos regalado el producto y regalado la fábrica. A él le daba igual. De hecho, fue lo que nos distanció, ¿no? Pero bueno, luego en el apartado técnico he de reconocer que era un hombre muy capaz. Estaba en su ambiente. Nunca me gustou aquel home, aqueles aires, aquela soberbia que tiña. Que o meu marido se perdeu pola bebida non o vou negar, pero que o Somoza estaba esperando a ocasión e aproveitouse dela, eso non hai que mo quite da cabeza. Ese mesmo ano morre en Madrid Juan López Suárez, Xan de Forcados, o seu protector e amigo. Pese a dor que lle causa a noticia, os negocios marchan ben, e Uxío séntese feliz de poder manter a súa familia co seu talento e a súa inventiva, como o seu amigo morto quería. Unha época feliz que non durará moito. En 1974, unha reportaxe da Scientific International Review sobre o proxecto Apollo atribúe a invención do retilador ao equipo técnico do enxeñeiro John C. Hubble, afundindo ao inventor de Fisteus nunha profunda depresión. Empeñada a súa palabra entre amigos e veciños, Uxío envía varias cartas de protesta á embaixada americana. Incluso chega a gravar unha mensaxe persoal dirixida ao propio presidente dos Estados Unidos, de quen nunca recibe resposta. En principio, atopamos dúas cartas. O Uxío enderezabas a nome de Lyndon Johnson, que aínda era presidente cando el voltou de alá. Pero claro, cando escribe as cartas, o presidente xa era Richard Nixon. Bueno, eu, co principio, aquilo pareceume simpático, pero despois empecé a desconfiar que non era normal nun home como él. Un síntoma de desequilibrio, eu que sei. With this letter, I call for you intervention to the mother of great... Reclamo pola presente a súa intervención neste asunto de máxima importancia para min. Sempre me sentín orgulloso da miña modesta contribución ao gran proxecto americano da conquista da Lúa. En este punto non me dou en prendas en acusar ao señor Hubble de mentirán e mala persoa, e de actuar de mala fe, como o señor presidente poderá comprobar persoalmente nos arquivos da NASA en Houston. A miña credibilidade na miña aldea e na miña familia está en cuestión, e apelo á súa humanidade para rehabilitar o meu nome diante dos meus. Uxío comeza a beber e desatende as súas responsabilidades familiares e profesionais.
obsesiónase cun novo invento que lle restitúa o orgullo perdido e comeza a pecharse no seu taller horas e horas. Para máis desgraza, a finais da década, a introducción do tetrabric no mercado español deixa obsoleto o envasado plástico, que só se empregará xa para o leite fresco. Aquilino Somoza, anticipando as novas tendencias do mercado e levándose con ela as vitais achegas de Uxío á industria, abandona o seu socio. A empresa entra en decadencia e finalmente quebra en 1982. Pues verás, eso quedó meridianamente claro en los tribunales. O sea, ahí quedó claro que yo no me llevé absolutamente nada, por mucho que digan lo que quieran. Además, yo traté de reconducir la situación varias veces, o sea, traté de hablar con él y decirle que teníamos que replantearnos la cuestión de otra manera, ¿no? Pero nunca me hacía caso. De hecho, las últimas temporadas, pues ya incluso me aparecía por la fábrica completamente borracho y lo único que le interesaba era armar follón. Me decía, a ver, que me diga cualquiera lo que haría estando en mi situación, ¿no? Esa estaba esperando a ocasión. Naquela fábrica fixéronse moitos cartos cos ideas do meu home, pero era quen levaba as contas. Así que o eu, perdido pola bebida, colleu e marchou con todo. Fose como fose, un Uxío doente e alcoholizado, eternamente pechado no seu taller de Fisteus e incapaz de facer fronte á realidade. Meses despois da quebra do negocio, a muller e o fillo abandónano, fartos de aturar os seus frecuentes ataques de ira e os seus estados paranoicos, nos que ve un espía ou un estafador en calquera persoa que se lle achegue. Este retrato do seu pai permanece vivo e ferinte na memoria do seu fillo Antonio. Para min é máis que triste, pois foi o último que recordo que me quedou del e foi moi difícil vivir con eso. Se son sincero, aínda hoxe seca darme medo a posibilidade de acabar como acabou el, porque un pouco tamén herdei del ese carácter obsesivo. A Antonio Funes, que actualmente dirixe un proxecto pioneiro en nanotecnoloxía, só lle dá mágoa que o pai non chegase a contemplar os progresos técnicos e científicos de hoxe en día. Penso niso moitas veces. Canto lle apaixoaría ao meu pai os avances tecnolóxicos recentes, por exemplo, no meu campo. A posibilidade de traballar con microrobots a unha escala infinitesimal. Pero tamén me queda esa pena de non ter podido compartir con el a nosa paixón común pola ciencia. Durante 5 anos, quen hoxe xa podemos ter sen dúbida como un dos máis grandes inventores galegos, leva unha vida esquiva e insociable, ofuscado con inventos delirantes. Tras un temporal que causa danos irreparables no seu taller de Fisteus, Uxío faise cunha bella rulot e vive afastado de todo e de todos nunha antiga parcela da súa propiedade en Rodeiro. Hanlle dicir por aí que eu abandonei ao meu home, pero non é certo. Só el se abandonou e ninguén máis. A última vez que o vimos foi no 85 ou no 86. Fomos uns cuantos amigos a visitalo. Casi nin nos recoñeceu. Estaba ido. Vivía nunha rulote chea de ferros, cascallos, plásticos, lixo de todas clases. Despedía un cheiro. María das Relvas, portuguesa de Arcos de Valdevez, é a única persoa que mantén trato co alleado inventor neses últimos anos. Olha, eu trabalhava ali naquele clube no Calypso, na estrada de Monforte, e ele apareceu lá uma noite, muito bêbado, e eu tive pena dele. E pronto, deu-me para o sentimento. Eu às vezes sentava-me, quando não tinha clientes, sentava-me no balcão e então ficava ali a ouvi-lo, ele a falar da vida dele, depois punha-se a falar de ciência, eu não percebia nada, mas gostava da companhia dele, gostava muito da voz dele. E depois, olha, comecei a ir assim 2 vezes por semana, ia até à rolote dele, levava-lhe comida,
dava-lhe assim um jeitinho à casa, ele já não podia sozinho. As visitas de María devólvenlle algún resto de felicidade, algún sorriso antigo, mais a desesperanza é un depredador voraz e a saúde de Uxío empeora día a día. É verdade. Um dia pediu-me para casar com ele. E eu, olho, deu-me para rir, comecei-me a rir. Hoje até me arrependo, porque ele ficou mesmo aborrecido comigo. Começou a chorar, a falar da mulher e do filho. E depois, olha, até chegou a pegar numa faca e queria se matar. Eu é que lhe atirei das mãos. Ele confundia tudo. Aquilo era uma grande confusão. Olha, era uma tristeza. Unha tarde, en marzo de 1987, acabada de entrar a primavera, María das Relvas atopa o cadáver de Uxío sobre a cama. Mentres o xuíz e a Garda Civil se dirixen ao lugar, María axeita un pouco a rulot e descobre baixo a cama un pequeno baúl onde Uxío guardaba os seus recordos e os seus cadernos de traballo. Por acaso fiquei. Mas nem foi a pensar, eu fiquei com aquilo porque eu queria ficar com uma coisa dele. E ele tinha aquela caixa, que aquilo era o tesouro da vida dele. Ele tinha lá as cartas, as fotografias, aquela coisa, os diplomas, e tinha os filmes, mas os filmes ele não deixava ver, era só ele que os via. Por acaso um dia até cheguei e ele estava a projetar os filmes na parede da relógio. Mas eu gostei muito daquele homem. Gostei mesmo dele. Era um homem bom. E eu sei do que é que falo. Que eu já vi muito homem na vida, não é? Eu gostava era da voz dele. Nun dos cadernos, entre garabatos e cálculos matemáticos, pódese ler un apuntamento enigmático. Son o inventor que lle disparou á lúa para iluminar a mentira da súa vida. A cara oculta da súa lúa, agora revelada, é que, dado o carácter de alto segredo do programa Apolo, a NASA obriga a Uxío, desde o primeiro día, a asinar unha cláusula de confidencialidade que non é tal, senón a cesión da patente do retilador a cambio duns poucos miles de dólares. Cando anos despois a Scientific International Review publica o seu especial sobre a conquista da Lúa, a NASA atribúe o invento ao seu equipo técnico, deixando a Uxío coa verdade na boca despois de tela relatado, orgulloso, no seu círculo máis íntimo. Unha verdade que xa ninguén lle volvería a crer. Uxío Funes é desposuído así da autoría do seu máis significativo invento. Sabe unha cousa? Ainda hoxe, cando miro a lúa, penso en Uxío. El xa vivía nela moito antes de inventar nada. Namoroume por iso. Hai homes así cos soños máis grandes que eles. O que pasa é que uns espertan e outros non. Iso é o que pasa.